día foi o que durou un pleno extraordinario que pasará a historia de Noia por ser a primeira vez que se presenta unha moción de censura. Unha sesión que ademais quedará na memoria de varios centos de veciños que decidiron ver cos seus propios ollos e en directo o espectáculo no que se convertiu este acto no que non faltaron aplausos nin tampouco abucheos. Por decisión de Miguel Paz, portavoz do PSOE, e desde hoxe, exalcalde de Noia, decidiron trasladar o salón de plenos da Casa Consistorial ao pabillón Rosalía de Castro. Ali comezou tomando a palabra o xa citado Miguel Paz, que ofreciu un discurso emotivo á veciñanza, asegurando que se atopa mal e triste polo sucedido, agradecendo o traballo desenvolto polos seus compañeiros de equipo no seu curto mandato e evidenciando que se vai coa conciencia tranquila e coa súa dignidade intacta. Só me queda dicirvos que me marcho coa miña conciencia tranquila e a miña dignidade intacta. É o máis importante o concepto que os meus amigos e a miña familia teñen de min e iso sigue estando intacto. O exalcalde do municipio foi o primeiro en sacar a luz un tema que ao longo da sesión lle foi reprochado a Santiago Freire e que ten que ver co anteproxecto da Lei de Acuicultura. Lembramos que no pasado pleno municipal o BNG presentou unha declaración institucional na que instaba ao goberno da Xunta a retirar o anteproxecto de Lei de Acuicultura, unha moción aprobada entón por unanimidade, pero que días despois non contaría co apoio do mesmo Santiago Freire como diputado autonómico, esta vez no Parlamento de Galicia. O sector marisqueiro representado durante a sesión plenaria por varias decenas de mariscadores irrumpiu en aplausos durante a súa intervención. Eu nunca presumín de ser un experto en política municipal. Sinto tamén que non sexa tan exixente co señor Freire, unha persoa que non é capaz de enfrentarse ao seu partido cando ten que defender os intereses do povo. Por favor, espero, por riba de todo, teño que dar grazas por ter tido a oportunidade de coñecer a unhas persoas especiais, lutadores incansables como son a xente do cerco. E que dicir desta xente que compón a plataforma Plademar que está loitando, ao igual que os mariñeiros do cerco, polos intereses non só deles, senón tamén do noso pobo e de Galicia, coa finalidade de evitar que se aprobe esa maldita lei de acuicultura, que de levarse a cabo será a ruína da maioría da xente do mar, e non só do mar, senón tamén da hostelería, da industria, do comercio. Desde aquí, pido que se conciencien de que este é o problema máis acuciante que lle afecta a moitos sectores, posiblemente o máis grave ao que se pode enfrentar a nosa querida Galicia. Despois de Miguel tocoulle a palabra a Santiago Freire, que puxo en coñecemento desde o primeiro momento que nas eleccións municipais quedaron a escasos votos da maioría absoluta. Tamén asegurou que o PP local ten moi presente aos sectores productivos. Algúns pretenden demonizar agora a quen lles deron o apoio en xuño, a quenes lle deron a oportunidade de estar aí estes meses. Sin o apoio da Noia, naquel momento gobernaría a lista máis votada. O edil popular, Julio Bustelo, incidiu na mala xestión do goberno nos últimos meses e citou varios exemplos, como por exemplo o incremento de débeda aos proveedores. Parálese dos órganos colexiados por total improvisación que puidemos ver ata o último día, porque no día de onte se celebraron ata media dúcia de comisións, todas elas sin orden do día e simplemente para aprobar 4 ou 5 actas que levaban sin aprobar desde fai moitos meses. Podería estenderme durante moitos minutos con estas cuestións, pero lle cito unha última: o aumento da débeda a proveedores,
a pymes, a pequenos empresarios do noso concello, máis dun 3000%. José Manuel Laje, concelleiro do PSOE, asegurou que o goberno de Miguel Paz traballou con dignidade, pero que os ediles do Noia non lle deron nin a oportunidade de acadar o ano de goberno. Tamén asegurou que prefiren estar na oposición que non formar goberno con eles. Cando o Partido Socialista e o alcalde se lle pon entre elixir a legalidade, a transparencia e a honestidade ou traspasar esa barreira, sin dúbida ninguna, preferimos estar na oposición e poder ir polo pobo adiante coa cabeza ben alta que pasar por determinadas peaxes que non forman parte do noso ideario nin do noso comportamento. O momento álxido do pleno chegou coa intervención do portavoz de En Marea, Manuel Seijas, que criticou duramente a xestión de goberno que o PP ten demostrado nos últimos anos. Que é peor? Que o PP, co apoio do Noia, chega a alcaldía ou o Noia volva a gobernar este concello. Un Noia que non foi capaz no día de onte de demostrar unha xestión limpa. Onte o Noia tiña oportunidade nunha comisión informativa, que é unha comisión de control, que é unha comisión onde se ten que dar conta de como se xestiona este concello, onde alguén decidiu fuxir e aparece hoxe ca cabeza ben alta apoiando a Santiago Freire. Terá que resolvelo na Fiscalía. Démolle a oportunidade de que demostrara ser unha persoa digna e demostrounos todo o contrario. Agora entendemos como deciden acudir ao Partido Popular das Caixas B, ao Partido Popular dos Bárcenas, dos Granados, dos Crespos, ao Partido Popular da Corrupción, dos Raimonde, a ese Partido Popular, o que tanto criticaron durante a campaña electoral, agora van a investir alcalde a Santiago Freire que votou en contra de botar un museo de lado de Premiers en Noia, que votou en contra da lei de agricultura. Ese é o Santiago Freire, que vai ser alcalde de Noia. Ese é o Santiago Freire, ese é o noso diputado, ese é o diputado que vende a ciudadanía de Noia e que non responde, que fuxe no pleno ante unha pregunta do sector marisqueiro. O noso sector é o Santiago Freire, o marisco é o noso sector e non as empresas nas que se colocan os dirixentes do Partido Popular. Pola súa banda, o edil do Noia, que abandonou o mandato do PSOE para formar goberno con Santiago Freire, falou da lentitude na xestión de goberno de Miguel. Rematou a portavoz do BNG no Concello, Irati García, lembrando os casos de corrupción do Partido Popular. Non contestar as preguntas cando son interpelados, dende logo unha actitude moi pouco democrática, e non poden utilizar os medios de comunicación que vostedes mesmos subvencionan para escudarse e para explicarse. Dean a cara ante eles cando eles lles preguntan. Finalmente, despois das intervencións, procedeuse a votación da moción de censura que, con 10 votos a favor dos populares en Noia e os votos en contra de PSOE, En Marea e BNG, convertiría a Santiago Freire no alcalde de Noia, que tomou a posesión do bastón do mando e acto seguido fixo unhas declaracións aos medios. Votos a favor. Partido Popular en Noia. Votos en contra. Partido Socialista, Bloque Nacionalista e Marea Ciudadá. A vista do resultado da votación, prospera a moción de censura contra o alcalde don Miguel Paz Barreiro por 10 votos, que constituyen a maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Por tanto, queda proclamado alcalde o candidato incluído na moción de censura, don José Santiago Freire Beijón. Entendemos que é unha responsabilidade. Noia é unha vila que ten unha importante vinculación ao mar. Dentro do Grupo Popular temos clara esa responsabilidade. Estamos seguros de que se pode chegar a un consenso á hora de elaborar un documento que conte co visto bo do sector. De non existir ese consenso, lóxicamente non se aprobaría unha lei da acuicultura que non contase co seu visto bo.
O Partido Popular leva demostrado ao longo dos últimos anos a implicación non só con ese colectivo, senón con outros moitos. Prova delo foron as cautelas que se realizaron as obras da variante de Noia precisamente para que non existise ningún dano hacia eses bancos marisqueiros. O Grupo Popular ten un proxecto presentado de recuperación e regeneración da ría de Noia e de recuperación da navegabilidade do porto de Noia. É unha mostra máis, unha mostra clara, ademais, con proxectos concretos, tanto por parte de Costas do Estado como de Portos de Galicia, de que este partido ten implicación e ten unha especial preocupación por o noso sector do mar. É unha das responsabilidades que asumimos hoxe, pero sabemos que temos con un tempo moi curto que tomar decisións importantes, decisións determinantes para o futuro, para os vindeiros anos, de documentos tan importantes como é o propio Plan Xeral de Ordenación Municipal que se atopa no seu trámite de aprobación provisional, e nese sentido vamos a traballar dende agora mesmo e organizando xa unha serie de reunións para hoxe á tarde para empezar a reorganizar e a coordinar este novo grupo de goberno municipal integrado por 8 concelleiros do Partido Popular e 2 concelleiros do Noia, compoñendo un total de 10 concelleiros nunha corporación de 17. Antidisturbios e Policía Local asistiron ao acto, pero non fixo falta a súa intervención. Ao remate do telexornal emitirase na súa integridade o pleno da moción de censura.